Boas noites. Boas noites. A que idade crees que poderás emanciparte? Se os meus plans e o meu futuro que teño pensado sae ben, espero que con 27, 28 poida emanciparme, pero vendo a situación actual de traballo laboral, horas, economía, sobre todo o salario, para xente xoven como a nós, pois non é moi fácil sair adiante. A xente que xa está sentada ou ten unha clase social, por así decirlo, máis alta, ten asegurado un futuro. A ver, yo creo que la cosa ahora está bastante alta, ¿sabes? Está bastante todo muy caro, pues la vivienda cuesta mucho, luego las hipotecas pues alcanzarlas cuesta, entonces pues yo creo que tarde. O sea, yo creo que no lo ponen fácil. O sea, los sueldos... ¿Cuándo crees que podrías emanciparte tu vida? Sobre las 25, sí, 25, 26, 27. Vale. Es la edad perfecta, yo creo. 26, 25. 25, bueno, 27. Por lo menos. Sí, sí, 45. Boa pregunta. Aos 25, 26. Eu por querería esa edad, pero creer. penso que non é moi factible esa. É que agora non. É que ahora mismo ti te podes facer unha carreira entre que terminas ou non, ou tes traballo ou non, ou diñeiro para ter a túa propia, é que eu penso que non é factible. Imposible. Non. ¿Qué crees? Ata os... 30 e 32, 30 e algo. Vale, a media nacional en España está nos 30 anos. É que claro. É que pensando niso, ao final ti necesitas un traballo para poder manterte ti, se tes os teus pais que te dan diñeiro para poder ti facer a túa vida e emanciparte, perfecto, pero Bueno, non é o caso, o sea, É un traballo para vivir, non para sobrevivir. exacto. Porque claro. Non vivir para traballar, senón traballar para vivir. Exacto. Claro. Eu penso que por querer, claro, eu querería aos 25 ou así, pero penso que non é posible, o sea, que ata os Vale, 30 cando vos emancipedes, faríalo en Ponteareas ou iríades vos de Ponteareas? Eu non o teño claro, non. Eu non... A ver, penso que Pontareas ao final é un sitio que está cerca de... Por exemplo, se traballas en Vigo, ao final se vives en Pontareas tampouco é un problema, porque chegas un momento. Pero igual sí que é máis cómodo vivir un pouco máis preto do teu traballo. E penso que aquí ao mellor non hai moito traballo para iso. Entón. Vale. Eu se quería emancipar en Pontareas igual non o faría. Ti faríalo en penso Ponteareas igual que ou Lucía. irías de aquí? Claro, Que preferirías ti? Quedarte Eu ou preferiría irte? aquí, pero non vai ser o caso. A ver, a mí me gustaría irme de Pontareas, pero al final tienes a la familia aquí, también eso tira. Pero, Quedarte aquí, ¿por qué te disfrutar. gustaría irte? ¿Por probar cosas novas o por...? Sí, por conocer a gente, hacer amigos. Es que Yo llevamos creo mucho. que sí. Ti emanciparíaste para fora de Ponteareas tamén? Yo creo que sí. Pero lo fácil es quedarse. Claro, Entonces no sé. esa es la cosa. Seguramente marche. Marche, pero incluso de España. En Ponteareas hai entre 1.500 e 2.000 vivendas baleiras. Entón, dende Ponteareas en Común propoñemos a creación dunha bolsa de vivenda social nas que se propoñan alugueres a partir de 150 euros para os menores de 35 anos. Entón, nese caso, se puidese desalugar un piso Por a menos partir de 50. de 150 ou algo máis, a partir de uns 150, que opinarías? Cambiarías de opinión e quedarías en Ponteareas? Sí, ou igual non? yo sí, igual yo sí compensa quedaría. máis, porque ti agora vas a Vigo e non encontras un alquiler por iso ni de broma, o sea, nin de broma, non. Entón, ao mellor compensa máis quedarte aquí Sí. e ter que desplazarte ata onde Te traballes. compensa moito máis. Eu penso que sí. Porque Se for é acaso algo- ese, sí. Sí, están caros. Sí. Vale. Pois moitas grazas as dúas. Nada. Nada. Me quedo. Sí? Sí, sí, sí. Viendo cómo están los alquileres por ahí, sí, sí que me quedaría. Sí, sí. Quedarías? Lo fijo. Quedarías? Sí. Non queres Ponteareas. No. Por probar cosas novas. Home, seguramente se podo aforrar tanto en cartos como en facilidades para seguir vivindo aquí, pois seguramente. Vale. Pues gracias.